O PSOE de Ourense sumouse aos actos e reivindicacións con motivo do 25 de novembro, Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres. As e os socialistas destacaron que fronte ao negacionismo e os discursos que trivializan o das mulleres, o PSOE reitera o seu compromiso inquebrantable co avance de políticas públicas que protexan e reparen as vítimas, que impidan calquera forma de retroceso e que garantan unha resposta integral, eficaz e especializada. Hoxe non vimos só a cumprir un trámite, vimos lembrar, denunciar e dicir claramente de que lado estamos. Hoxe colocaremos estas mariposas. Cada unha representa unha muller que xa non está porque a violencia machista llo arrebatou todo. Son pequenas e fráxiles, sí, pero detrás de cada unha delas hai unha vida que foi cortada de golpe, unha historia que quedou a medias, unha familia que nunca máis volverá a ser a mesma.